Vostede está de coña, non? Vostede está de coña. Vostede está de coña. Vostede minte na cara da xente. Vostede acaba de decir en sede parlamentaria que non hai ningunha asociación que non se lle curan os gastos en Ponteareas. As asociacións culturais poden recibir algún euro en Ponteareas. Unha asociación cultural que non sea un centro cultural non pode recibir ningún euro. É que vostede minte de forma sistemática. As asociacións de entidades sociais, sin ánimo de lucro, lle va a dar un nome claramente. A Asociación Ponte Solidario non ten posibilidade de recibir ningún solo euro porque vos quitastes a posibilidade. 0 euros. 0 euros. Efectivamente, e orgullosísimamente son parte dese colectivo. 13 anos levo sendo parte dese colectivo. Sabes que quixestes facer vos como Ponte Solidario? Votar no local. Pero te aseguro que se algún día se vota algo aquí que teña que ver con ese colectivo, eu non votarei. A diferencia da concelleira que ten ao seu lado, que é presidenta dun colectivo que hoxe vai a recibir non unha subvención de concurrencia competitiva, non, unha subvención nominativa. Esa diferencia entre vos e nós. A xente que solicita material escolar, sobra cartos tamén no material escolar. E dígalle vostede a todas as familias que solicitaron a subvención de material escolar que sobran cartos. Dígallo, é que vostede minte de forma sistemática. Non é un ignorante, é un mentiroso. É unha simple concellería que mitades aquí.